ves arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. As lentes de Barry. Ai! Perdoa, Barry, non o fixen adrede. De veras. Xa sei que non. Simplemente és torpe. Vouche aprender a lanzar ben unha bola. Ui! As lentes! Ai, Barry, estás ben? Onde están as miñas lentes? Ali, Willy, dalle as lentes. Aquí. Ai. E dicías que eu tiña mala puntería. Moi gracioso, devolveme as lentes. Willy, para dunha vez. Díxenlle que non o fixera adrede. Devolveme as lentes. Collinte. Willy, non sexas malo, devolvellas. As lentes. Barry. Dame as lentes. Barry, agarda. Vamos, Barry, guíote eu. Ei! Alto! Pero Willy levou máis lentes. Na colmea só poden entrar abellas. Ven comigo, Barry. Acouga, vou eu por elas. Agarda aquí por min. Willy, devolve as lentes a Barry. O pobriño non ve nada sen elas. Ai, cando unha mosca non ve, as abellas estamos moi ben. Aparta, rapaz. Willy, por favor. Tens que probar isto, é gracioso. Ei, mira por onde vas. As lentes. Abellóns. Ali. Oh, non. Non. Non toquedes, non teño tempo para xogos. Teño que rematar esta parede. Ei, ei, a miña própole. Devolvemos de seguida, prometo, cho. Onde se meteu Barry? Ai! Ali! Non sei o que facede los saltóns, pero cando nos batemos con alguén desculpámonos. Pareceche gracioso. Barry, trouxenche as lentes. Xa era hora. A ver, onde están? Un segundo. Onde están? Aquí. Que está desargallando agora? Ui, parece que temos un pequeno problema. Un problema? Non é unha chanza, Willy. Xa estou farto. Quero as miñas lentes. Aí están, aí dentro. Que é isto? Onde? As miñas pobres lentes. Sinto moito. Non o fixen adrede. Acouga, axudámosche nós a sacalas. Teño unha idea. Non, xa fixestes abondo. Isto non pasaría se non xogásedes coas miñas lentes. Agora tedes que facer o que vos diga eu. Botade a rolos, imos buscar unha poza na que disolvela. Hai días que non chove. Non imos atopar unha poza. E se intentamos escachar a bola cun martelo? Como queiras. Xa sei, podémola escachar cun martelo. Pero iso é o que dixo Maia.
Ai, eu entre mentres vou dormir un anaco. Mira, Barry, fixen un martelo. Damo! Ai, cuidado! Ai. É mellor que o intente eu. Ai, a bola é demasiado dura. Isto non vai funcionar. Bah, sabía que era unha idea terrible. Ai. Dos. É Paul, se cadra pode axudarnos. Esta bola non vai durar moito. Nada resiste o noso ácido. Se o ácido pode disolver a bola, quizáis disolva tamén as lentes. É verdade, Paul. Tranquilos, coñecemos ben o noso oficio. Vale, ben. Non digades que non vos avisei. Atención, formigas! 3, 2, 1... Fogo! Ai! Que mal cheira. Parece que non a disolveu. Hai que repetilo. E esta vez apuntade un pouco mellor. 3, 2, 1... Fogo! Nada se resiste ao vosso ácido e... Se fose eu, esta bola estaría disolta hai tempo. Daquela disolve a ti. Vámonos! Pero, Paul, Sinto, Maia, xa oínda bondo. creo que o enfadaches. Non é culpa miña que sexan torpes. Ademais, teño outra idea. Preparados? Dispuxéstelo todo como vos dixen. Sí, todo preparado. A bola ten que bater na árbore para escachar en varios anacos. Así, as lentes desprenderánse e caerán nunha maravillosa alfombra de follas. Genial, verdade? Ajá. A súa cabeza é demasiado grande para esas lentes. Vaya ego que ten. Adiante! Aos vosos postos! Preparados! 3, 2, 1... Fogo! Barry, estás ben? Vaya, parece que hoxe teñen algo contra ti estas lentes. Non funcionou! Non é posible! Non sodes capaces de facer unha cousa ben! Isto vou no ter que facer eu! E como o vas facer sen as lentes? Non necesito a ninguén! E moito menos a vos dous! Ai, vale. Xa que non nos necesitas, vou seguir dormindo. Espértame cando acabes. Ai. Non me importa! Non necesito a ninguén! Ovellas inútiles, podo facer eu só. Non me fan falta. Eu só, e vai sair todo ben. Quen necesita abellas, ademais? Abellas, tanto ten. Non as necesito. Voulles demostrar quen é o mellor. Ai, non sai. Ai, non te movas. Vou te axudar. Que é esta raíz? Grazas, Maia. Marchou. Se falas vai nos descubrir. Foi unha sorte que estivésedes aquí. Eu non sei que ia facer. O azar pode ser un gran provedor. O azar? Ai, xa estou farto. Estabadesme vixiando. É verdade.
Non podo facelo todo eu só. Barry, ninguén pode facelo todo só. Todos necesitamos amigos. Escoita, isto é o que imos facer, de acordo? Pareceche ben? Oh, non, iso non. Vaime partir as lentes. Intentámolo todo e non funciona nada. Tes razón. Podémolo intentar. Chip, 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 chip. Agora. Chip, chip, chip. A ver, a ver, a ver. Que? Escachouna. Ah, non. Que? Vaina romper? Que? Chip, chip, chip. Chip, chip, chip. Chip, chip. Teñoas. Bule, bule, aquí. Oh, vaya. Oh, vaya. Maia. Willy, respondede. Ah. Por fin. Podo ver. Vexo. Ademais, se me fixese de escaso... Perdoade, sen vos non o daría feito. Grazas, amigos. De todos os xeitos, nunca tiven as lentes tan limpas. Sabes, ao final a própole non está tan mal. E xa non tes máis excusas para lanzar tan mal unha bola. Só é unha chanza, Barry. Perdoa, Barry, e non debín levar as túas lentes. Non volverei facelo. Vale, xogamos a pelota. Agora vas a aprender.